Nun ano marcado de novo pola pandemia, as actuacións dos concellos non se viron freadas. Dende Vilagarcía fan un balance dos proxectos desenvolvidos neste 2021 e o cualifican de positivo, destacando, en primeiro lugar, os acordos co Porto de Vilagarcía. O tempo nos deu a razón. Vilagarcía vai a contar cun novo centro de saúde na Comandancia de Mariña e, ademais, fruto dese entendemento, non soamente unha parte do Molle do Ramal vai a ter outra dimensión, outra forma, na que sexa un espacio de convivencia dos cidadáns, senón ademais se chegou un entendemento para que o Molle do Ramal non teña ese carácter industrial que leva moitos anos en desuso, senón que vaya a ser un espacio na que sexa de disfrute público. Outro dos motivos de ledicia do goberno vilagarcián é o de continuar co seu modelo de cidade, aumentando a humanización das rúas, as ciclovías e apostando polo baibús. Que os cidadáns sexamos os protagonistas do espacio público, non os vehículos, senón os cidadáns, os que teñamos o disfrute, que os nosos nenos e nenas podan xogar nas nosas rúas con seguridade, que os maiores teñan lugares de interacción nos nosos espacios públicos e por eso traballamos e seguimos traballando na humanización da nosa cidade. En canto ao orzamento municipal, o alcalde resaltou o aumento en servizos sociais, unha partida incrementada para axudar a veciñanza nun momento tan complicado. Pois eu podo dicir que os servizos sociais de Vilagarcía están mellor preparados que nunca porque teñen os recursos económicos e porque durante estes anos se aumentou moito a dotación de persoal. Eso fai que a administración local, eso fai que os servizos sociais sexan máis áxiles. Tamén se destinaron fondos para axudar os estudantes da vila á creación de novas empresas e ao comercio e a hostelería, co éxito do goberno local. Os bonos son da casa. Inxectamos directamente 1 millón de euros entre axudas directas, bonos son da casa e programas de formación para botar unha man nas situaciones máis difíciles. Sabéis, ademais, que os bonos son da casa, por exemplo, que non son moi demandados polo pequeno e mediano comercio, se fixeron en varias edicións. Dende o goberno local sinalan que as actuacións do Concello no vindeiro ano continuarán coa mesma liña, con intervencións e humanizacións das rúas tanto no centro como nas parroquias e desenvolvendo proxectos como a nova biblioteca municipal ou o albergue de Carril.